A Xunta non fai o polígono porque San Sadurniño non é unha das prioridades para a Xunta de Galicia, pero non era xa desde os anos 90, que gobernaba o Partido Popular na Xunta en San Sadurniño, salvo o período 2005-2009 co goberno bipartito, que foi realmente cando se empezou, cando se puxo en riba da mesa a necesidade dun parque empresarial en San Sadurniño. Esa necesidade plasmouse asinando un convenio entre o Concello e a Xunta, un convenio no que di que a Xunta é a que ten que urbanizar ese parque empresarial. O Concello fixo os deberes xa aos 5 meses de estar gobernando. Agora o que pasa é que a Xunta só ten destinado nos orzamentos do 2011 25.000 euros que para unha obra desta envergadura pois non dan nin para poñer prácticamente o letreiro de parque empresarial. Diego Calvo é o presidente xestor, que é o organismo que ten que executar o parque empresarial. Isto o que está a demostrar é a nula implicación de Diego Calvo co seu concello natal, non? É unha cuestión que estará aí, e que o pobo terá que valorar, non?